Hola, buenos días, bienvenidos a Casa Reboiro. Óscar rexenta desde hai 8 anos esta casa rural de Monforte. O boca a boca é unha das técnicas que emprega para captar clientela. Outra, a páxina web que quere facer máis activa. Queremos mejorar la página web principalmente porque cuanto más movimiento tenga, más vuelves a escalar en el posicionamiento de Google. É dicir, cando alguén busca na rede un aloxamento rural en Lugo, estar nas primeiras posicións pode captar novos hóspedes. Un 98% de las reservas son a través de internet. E a maioría desas reservas fanse a través do móvil. Ahora ya la hay que adaptar a los dispositivos móviles porque están a la orden del día y solo ya se hacen casi todas las reservas a través de ellos, y hay pues elementos en las páginas web que antiguamente estaban muy bien, muy bonitos y tal, pero ahora en los móviles no los puedes ver. Melloras tecnolóxicas que solventará co programa provincial do Dinamízate. Óscar é un dos 300 autónomos empresarios da provincia que se beneficiarán deste asesoramento personalizado da man dun equipo de profesionais sobre xestión comercial, marketing digital e implantación de novas tecnoloxías. A mí me gusta porque vienen, te explican, si no tienes dudas, puedes volver a llamarlos y te los vuelven a explicar, no hay ningún problema. Y hoy todo se mueve a través de internet y programas. O programa que impulsan conxuntamente Deputación e a Escola de Organización Industrial é completamente gratuito para os beneficiarios e está financiado 80% pola Unión Europea. Creo que es bastante acertada esa subvención y creo que nos puede ayudar bastante a los empresarios a poder movernos por el mundo de internet, que no es fácil. Este xoven sabe que a través da rede pode cumprir os seus obxectivos empresariais. Llegar a muchos más clientes, tanto en España, como en Galicia, como en el resto de Europa, porque es los que más tenemos, aunque ahora creció un poquito el mercado de Latinoamérica, están viniendo aquí bastante. O prazo para inscribirse neste plan aínda está aberto ata o 31 de maio. Os interesados en participar poden solicitalo na web da Deputación ou no teléfono que ven na pantalla.